do día superáronse os 9.000 participantes na carreira, é dicir, prácticamente un 82,1% dos inscritos, unha cifra, desde logo, récord no que é a historia da San Martiño. Resaltar que o segundo neste caso, mellor dato, o segundo mellor dato na historia da carreira, non o primeiro. Por categorías totais, e paso a describir, falo, categoría absoluta, 3.752 participantes, dos cuales un 21,02 son mulleres. Na categoría escolar, 2.027 participantes, aí un 48,88% son nenas. E na categoría decativas, 1.980 participantes, dos cuales un 47,62% eran cativas. Na categoría inclusiva, novidade deste ano que permitiu a participación de personas tamén con diversidade funcional, nesta categoría participaron 1.294 participantes, sendo un 45,08% total mulleres.